pase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Xa o teño! Aquí estaba o problema. Ai, unha volta, 2 voltas e listo! Moitas grazas, Pincas. Introducirei o conto para probar se funciona correctamente. Oh, vaya leria! Non atopo o libro. Eu para min que eu pousar aquí. Aquí non está. Ola, agora falta o libro, oh. Estou segurísimo de que o tiña aquí. Alguén o debeu de coller. Eu estive arranxando a computadora. Eu estiven traballando. Non estaredes pensando que... Sí! Eu vinte co libro, ou non lembras que viñeches a ensinarmo? Recoiro co pó de estrelas, isto non é xusto. Non aprendiches a lección, Fioncho. É a segunda vez que faz algo parecido. Que injustiza máis grande. Eu marcho daqui. Pois vaite. Vai, pero que xenio ten este Fioncho. A verdade, creo que nos pasamos con el. Fioncho ten que aprender a non contar mentiras. Iso. Creo que este é un bo lugar para que eu desafogue as miñas penas. Lémbrame a Pencas, co que lle gustan as larpeiradas, se non fose tan rabuda. Que pasaría co libro? Onde diaños estará o libro? Eu que sei. Atopei o libro. Xa o podemos introducir e que Lide non lo conte. Non sería xusto. Temos que atopar a Fioncho. E logo? Non recordaba que collera o libro e o levara pro baño. Como? Mira que és despistado, Gagá. Tratamos a Fioncho injustamente. Imos canto antes buscar a Fioncho. Sí. Oh, Fioncho, temosche que pedir un perdón grande como a un mundo. O libro esquecino eu no baño. Perdoa, Fioncho. Si, pero tedes que saber que doi moito que desconfíen dun. Ai. Toma, unha piruleta. Grazas, Fioncho. Ola, amigos. O conto de hoxe imos a dedicar a Fioncho, que o ten ben merecido, non é verdade? Ben, sí. Título: O Grilo Gastón. Escrito e ilustrado por Ángeles Ferrer. Editorial Everest Galicia. Había unha vez un trasno pequeniño que se chamaba Nicolás e que vivía nunha casa de tellado vermello ao pé da praia. Unha mañá de outono, mentres estaba xogando na ribeira, viu como se achegaba un barquiño e dentro del viña un grilo vestido con unhas roupas moi fermosas, con un chaleque precioso e unhas babuchas douradas. Nicolás achegouse a el e preguntoulle: "De onde ves?" "Veño dun país que está moi lonxe. É un fermoso país de estrelas e de area, pero onde apenas temos nada para comer. Así que un bo día collín o meu barco e boteime polo mar abaixo buscando un sitio para vivir." E como o grilo parecía moi canso da viaxe, Nicolás decidiu leválo para a súa casa.
O grilo, que se chamaba Gastón, colleu a súa arpa, que era a súa única equipaxe, e seguiu a Nicolás. E esa noite tomaron leite con galletas e falaron, e falaron, e falaron, e concluíron que o día seguinte habían de comezar a construir unha nova casa para que vivise Gastón, que así se chamaba o grilo. E así foi como Gastón quedou a vivir naquela vila. E todas as noites, na súa casa, tocaba a arpa e contaba historias do seu país de estrelas e de area, que escoitaban todos os veciños. Todos menos un, o escarabello Darío, a quen non lle caía nada ben aquel grilo. Que roupas tan raras leva, pensaba, e que zapatos tan extravagantes. E así foi pasando o tempo. Ata que unha tarde andaba o escarabello Darío aos cogomelos e, sen percatarse, a chave da súa arca caeulle do peto. Como ele estaba moi entretido, non se decatou de que naquel momento pasaba por ali unha carriza, que lle gustan todas as cousas que brilan, e agarrou a chave co peteiro e levouna para o seu niño. Quen tamén andaba por ali era o grilo Gastón, que estaba apañando un feixe de erva. E en canto Darío se decatou de que lle faltaba a chave, foi correndo xunta del berrando: «Ladrón, ladrón, roubache a chave da miña arca e agora non a podo abrir». O grilo quixo explicarse, pois el non fixera tal cousa. Pero de todas as maneiras, o escarabello mandou chamar aos gardas que colleron o grilo e levárono preso para unha bella torre. Ali quedou o grilo fechado, pensando moi triste na súa nova casa e máis no seu país de estrelas e de area. E, mentres tanto, seguiu pasando o tempo. Unha mañá, cando o escarabello estaba almorzando no seu xardín, visitou nun paseariño e díxolle: «Ti acusaches ao grilo sen saber se ele era o culpable, e eu sei quen ten a túa chave». E contoulle a historia da carriza. Naquel momento, Darío douse conta do seu erro e buscou polos caixóns ata que atopou un anel e levoullo á carriza para que llo cambiara pola chave. Coa chave na man, correu a contarlle o sucedido a todos os veciños. E en canto souberon, foron á bella torre a buscar o grilo Gastón. En canto o grilo Gastón saíu do seu cautiverio, o primeiro que fixo foi botarlle un riso a Darío e preguntarlle: «E esta noite has de vir a miña casa a escoitar a arpa?» E foi todo canto lle falou do tema, e dende aquel día o grilo e mailo escarabello fixéronse moi bons amigos. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. A imaginación hai que usar para os colegas do cole namorar. Se usa a tua imaginación, poderás vencer un dragón. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. Para ser un gorillo e navegar, a imaginación hai que usar. Se usas a tua imaginación, podrás ser piloto de aviación. Sí. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usas a tua imaginación, os xogos terán máis diversión.